Temos unha pequena cousa que comunicarvos, é que o vindeiro 15 de marzo, domingo, estaremos actuando para os nosos amigos da Asociación de Xubilados de Terramar, en San Cibrao, en Cervo, e despois temos que facer un pequeno parón, pola miña culpa, ademais. Vai facer unha rinoplastia. Non, Aniña, non me vou facer unha rinoplastia. Pero sí, teño que operar o nariz. O que eu dicía, vas facer unha rinoplastia. Non é unha rinoplastia, Ana. É unha operación por motivos de saúde, sí que é no nariz, vale. Teño un pequeno problema ao respecto, non podo respirar ben e van a intentar corrixirmo. Pode que incluso me cambie a voz, pero o parón vai durar pouco. Só imos parar 2 fins de semana e despois voltaremos o 2 de abril para traballar e actuar para os nosos amigos de San Vicenzo en Vilasantar e facer xa o resto de actuacións que temos programadas tanto en Semana Santa como en xeral. E veremos que pasa ca miña voz. Xa non va ser a segunda voz femenina do dúo.